Ben, imos rematando estas xornadas de formación de biblioteca creativa, que a verdade é que están resultando ben nutritivas. De broche final temos a Diego Rúa, que é un mestre con unha singladura profesional que lle levou a recalar en todo tipo de centros, desde CRA hasta IES, e ahora mismo está no CEIP de Coristanco, no Canosa Rus. Sí. Como é unha persona inquieta, pois... Sí, necesito. E necesita moverse, pois sempre estivo involucrado en grupos de innovación pedagóxica, non? E, ademais de ser mestre, blogueiro e formador. E hoxe nos ven a falar un pouco, nos ven a facer un obradoiro moi interesante das posibilidades dos elementos interactivos da biblioteca, non? Para poderlle sacar todo o partido e, sobre todo, fomentar as metodoloxías inclusivas e as metodoloxías activas e, sobre todo, pois claro, a inclusión. Pois nada, avante, Diego, todo teu. Genial. Nada, primeiro agradecer a Bibliotecas Escolares pola invitación, a verdade que é un placer formar parte destas xornadas. Eu vou necesitar moverme, vale? Vou estar todo o momento movéndome, non sei se para as cámaras vai resultar cómodo, pero necesito. Nada, iso, primeiro agradecer a Bibliotecas a invitación. Como xa dixo a miña compañeira, pois si, son mestre de primaria, estou no CEIP Canosa Rus, un cole público, este ano son titor de terceiro de educación primaria, e tamén son o coordinador da Biblioteca Creativa do Centro. Este é o meu segundo ano como coordinador, empecé o ano pasado foi un pouco complexo, como xa sabedes, pero, bueno, estamos aí intentando reinventarnos e intentando levar un poquinho a Biblioteca Creativa este ano da mellor forma posible. Despois vamos ter un momento para que vos conte un poquinho como estamos traballando na nosa biblioteca desde Creativa e tamén como temos este ano a intención de levala. Vamos a falar un poquinho nesta presentación que vos vou contar principalmente de recursos interactivos, non? De que tipo de aplicacións e que tipo de recursos interactivos podemos levar a cabo na nosa biblioteca creativa. Vamos a ver, sí que é certo que hai un montón, infinidade de aplicacións, voume centrar principalmente en aplicacións de ámbito creativo, vale? Aplicacións que eu creo que poden enriquecer toda esa parte, digamos, dos vosos proxectos de centro, dos proxectos de biblioteca e toda a actividade, digamos, que podamos levar a cabo dentro da biblioteca creativa. Entonces, vamos a comezar xa, porque teño un montón de aplicacións que ensinarvos e non quero perder moito tempo. Quería empezar, antes de empezar a ensinarvos todas as aplicacións que temos, falar un poquinho da biblioteca creativa actual. A biblioteca creativa actual ten uns retos bastante complicados porque temos infinidade de recursos cos que temos que empezar a convivir e xestionar de alguma maneira, non? Entonces, eu penso, e creo que debemos entender todos estes recursos como unha maneira, como unha ocasión ideal, non, para facer as bibliotecas escolares e da biblioteca creativa un lugar onde as metodoloxías activas, como decíamos antes, xurdan de xeito natural. Eu creo que a biblioteca creativa é un lugar ideal para potenciar as fortalezas e os talentos dos nosos alumnos, de darlles oportunidades de éxito e, sobre todo, que todas estas atendan as súas tanto intereses como as súas preferencias e estilos de aprendizaxe. O que vamos ver a hoxe, vale, como xa vos decía, vai ser simplemente un recurso que vai complementar, que vai ampliar, que vai a reforzar e, sobre todo, que vai a diferenciar todas as tarefas, todos os vosos proxectos que vades a facer na aula. Por eso considero que é o complemento perfecto para esas bibliotecas creativas e tamén vades a ver que para os espazos fedellos das mesmas. Antes de empezar a ver aplicacións, quero falar un pouquiño dos recursos técnicos que levamos a cabo na biblioteca creativa e a maioría, cando dou docencias por aí, moitas das dúbidas que me xurden sempre, que me preguntan sempre, non? Como vamos a facer que unha tableta a podamos ver e podamos traballar con ela na aula dunha forma relativamente controlada, non? O principalmente que necesitamos é un proxector, vale? Con un proxector e unha tableta xa teríamos o terreno prácticamente ganado. Despois, tamén poderíamos traballar con unha pantalla multimedia, das que tamén temos en moitas das nosas bibliotecas creativas, pero realmente co proxector, que é algo que temos todos, xa poderíamos empezar a traballar. Como vamos a conectar, como vamos a mandar esa imaxe desde a nosa tableta, desde o noso dispositivo, ao noso proxector ou a nosa pantalla multitáctil? Hai dúas maneiras, vamos ver a primeira, despois vemos outra, que é algo menos común nos nosos centros. Primeiro necesitamos un cable HDMI, vale, con ese cable de HDMI, porque nós vamos a mandar imaxe, logo tamén vamos a falar deso. Un dos principais handicaps que sí que ten o traballo con tabletas é que non vamos a poder interactuar na pantalla grande, é dicir, os nenos van a interactuar na tableta e logo vais elevar
van ver o que está ocurrindo na tableta na pantalla grande. Entonces, vamos necesitar un cable HDMI que manda a imaxe de aquí á nosa pantalla. Como as tabletas todas non teñen entrada HDMI directa, vamos necesitar un pequeno adaptador. Se traballamos con Apple, con este conector Lightning xa estaríamos solucionado, isto iría á tableta e da tableta aquí enchufaríamos un HDMI que iría ao cañón e do cañón xa buscamos o conector de HDMI e xa reproduciría. E se traballamos con Android, pois con este adaptador tamén, vale? Isto é un tipo USB-C, nas escolas seguramente temos un USB anterior, pero hai adaptadores tamén super económicos para facer eso. Isto iría á tableta, aquí o HDMI e o HDMI ao cañón, vale? E aí xa podemos empezar a traballar con tableta e todos veríamos o que está ocorrendo na tableta na pantalla grande. Logo, como os decía, se traballamos sin cables, con esas pantallas multitátiles, en que as pantallas multitátiles, por exemplo, a da nosa escola, podemos enchufar sin ningún problema o cable HDMI, vale? Pero se traballamos con Android, co Amazon Fire Stick e co Google Chromecast, podemos enviar todo o contido da nosa tableta directamente a esas pantallas sin ningún tipo de cable, vale? É moi sinxelo. O único, como vos digo, non poden pulsar nin interactuar con el na pantalla. E se traballamos con Apple, pois co Apple TV tamén podemos mandar. Outra forma sería, que xa en moitas escolas se empeza a ver, son televisións intelixentes. Coas televisións intelixentes, sí que é certo que nos dá igual ter un dispositivo Apple ou un dispositivo Android, podemos mandar ambas á pantalla da Biblia ou á Smart TV, vamos. Vale. Outra cousa que me xurde tamén moito cando dou docencias nas escolas é a toma de decisións a hora de coller aplicacións, de comprar aplicacións, non? A verdade que as aplicacións temos que xa velas a empezar a incluílas na nosa práctica docente e empezar a velas como unha forma habitual de aprendizaxe para os nenos e nenas. Non podemos escapar delas, vale? Na casa, desde moi pequenos, xa se manejan con este tipo de ferramentas e na escola temos que empezar a incluílas e integralas de forma natural. Entón, xa temos que empezar a ver a isto como un complemento máis da nosa práctica docente. Entón, xa a partir de aí, vamos ter que empezar a perder tamén esa crenza popular que temos de que pagar por este tipo de servicios non está demasiado ben visto, non? Eu quero remarcar aquí que a maioría das aplicacións teñen un custo realmente baixo, vale? Que non nos vai a supoñer nada poder permitir, o sea, poder pagar por este tipo de servicios. Vou moi rápido porque logo quero ensinarvos moitas aplicacións, entón quero sacarme isto rápido. Aquí sempre explico tamén que cando mercamos un libro, cando mercamos unha película, sempre buscamos que sexa un produto de calidade, que este ben diseñado, que este ben escrito, que conte unha boa historia, que teña unhas ilustracións atractivas, que estean adaptadas á idade da que vamos traballar. Pois eso mismo é o que nos temos que empezar a fijar cando compramos nos unha aplicación. Se a aplicación está ben adaptada, adaptada da que queremos traballar, ten unha boa ilustración, está feita por unhas boas pedagogas, a traducción está ben feita ou incluso está no noso idioma, todo eso require un custo previo que ten que estar remunerado. Esta xente que traballa no desenvolvemento da aplicación necesita poder facelo. Entonces, nós vamos, para poder usar ese servicio, vamos ter que pagalo, vale? Por iso quero remarcar aquí a importancia de todo o traballo previo que hai cando unha aplicación chega a nosa tableta de un montón de xente que está traballando en ela durante moito tempo para sacala a luz. Entonces, aí xa creo que é importante remarcar e facer unha posta en valor, vale, de todo este traballo, de todas estas aplicacións. Como vos decía tamén, toda esta creenza que temos de que todos estes produtos digitais deberían ser gratuitos ou que teñen que ser gratuitos, nos leva moitas veces a pensar que ou estas aplicacións, claro, nos leva a ir a aplicacións gratuitas, non? Que nos pasa con estas aplicacións gratuitas? Moitas delas é certo que están moi ben, pero estas aplicacións gratuitas que están moi ben, a maioría delas sobreviven con outro tipo de ingresos, é dicir, pois teñen un merchandising asociado, teñen unha publicidade interna ou unhas compras internas que despois nos deixan a mellor traballar en 3, 4 niveles de aplicación e despois nos levan a facer unhas compras para máis, algo que logo vamos a ver que está moi ben, porque sí que é certo que moita xente me dice, jova Diego, pero que aplicación compro? Porque a mellor gastarme 3,99 por unha aplicación e despois non a vou utilizar ou non me gusta, bueno, pois estas aplicacións realmente que te dan un servicio gratuito, que che deixan 4 ou 5 niveles, a testeas na clase, funciona cos nenos, axústase ao que queres traballar, pois despois dices, bueno, pois agora vou a comprar. Entón, é unha forma que está ben de facelo, vale? Pero senón, estas aplicacións que son gratuitas necesitan subsistir, é dicir, toda esta xente que fixo a aplicación necesita vivir de algo, entonces, que nos van a levar? Van nos levar a unha serie de
inconvenientes que a mellor non nos interesa demasiado ter tanto nas bibliotecas como nas nosas aulas, que pode ser a publicidade. A publicidade moitas veces non corre peligro, pero sí que nos pode levar a un tipo de situacións emergentes que a mellor non nos interesan demasiado que os nenos vexan, vale? Entonces, se nos podemos evitar toda esa parte comprando unhas aplicacións que xa temos seguro que van a funcionar como son as de pago, pois sería ideal. Vale. Vamos por aquí, seguimos. Espera, aquí. Bueno, vale, o que os decía entonces, isto xa o temos feito. E vamos a lo. Bueno, outro problema que tamén que me encontro cando dos docencias. Diego, como asumimos desde a escola este pago das tabletas? Porque, claro, no cole non temos tarjeta de crédito para comprar aplicacións. Como xustificamos nas facturas estas aplicacións? Como facemos con isto algo novo que antes non comprábamos, que antes non tiñamos na escola e ahora sí? Moi sinxelo, nas tiendas nos encontramos estes dous tipos de tarxetas, que son as tarxetas de prepago nas que che fan facturas sin ningún tipo de problema. Podemos comprala de os cartos que nos interese, 25, 50, 15 euros, introducimos un código que ven aí detrás na nosa tableta e a partir de aí podemos comprar as aplicacións que queiramos. É totalmente seguro, é dicir, nos na nosa conta da tienda de aplicación non vamos a meter ningún tipo de dato personal, só vai este número, entonces seguro 100%, vale? O único que nos pode pasar, a mellor sobre todo en alumnado máis maior, máis que os pequenos, a mellor que nese momento os nenos están traballando de forma autónoma coa tableta, que entren na tienda de aplicacións e queiran mercar eles ou merquen algunha aplicación sin querer. Na maioría dos casos, tanto Android como Apple, manda que metamos un contrasinal antes de acceder á compra final. Entón, aí tamén estaríamos cobertos, vale? Non habería ningún problema, porque sí, chegarían á parte da compra, pero despois se dirían, oye, tens que meter un contrasinal. Entón, aí xa se cortaría iso, vale? Entón, despois, desde a asesoría, realmente isto é unha factura máis, vale? Pódese ver o historial das aplicacións baixadas asociadas a isto, é dicir, é moi fácil xustificar que efectivamente compramos esta tarjeta e con esta tarjeta fixeros unha serie de compras de aplicacións que están axustadas ao noso traballo. Vale. Vamos a seguir así un poquinho con esta parte teórica antes de meternos nas aplicacións e xa vamos coa última parte. Vale, quero falarvos un pouquiño de como integramos todo este traballo que vamos ver agora de aplicacións na nosa biblioteca e especialmente na nosa biblioteca creativa. Nos noso centro, que como xa vos dixen, estou no CIP Canosa Rus, un cole rural, pequeno, de pouco alumnado, no que ten xa moito bagaje en plan B, en biblioteca creativa, xa somos de quinto ano, estamos en LIA, bueno, Radio na Biblio, decir que temos xa, digamos, unha pequena experiencia no tema de biblioteca. Traballamos un produto documental integrado de centro, no que todos os profes colaboran, están implicados, salen actividades e produtos realmente chulos, e a partir de aí, digamos que deriva a nosa biblioteca creativa. Como organizamos nosa biblioteca creativa no noso centro? Facémolo desde dúas vías, non? Unhas vías que son actividades propostas desde a biblioteca creativa a todas as aulas, ofrecemos todos os materiales que hai desde a nosa biblioteca creativa a todas as aulas e logo, dentro da nosa biblioteca creativa, temos un espazo dedicado exclusivamente para a biblioteca creativa, o noso espazo Fedello, no que no todos os recreos, este ano polo tema do Covid non, pero ahora vos conto como nos estamos un poquinho reinventando, dedicamos cada recreo a unha especie de, digamos, con unha temática específica, non? Este era o noso PDI do ano pasado, este ano continúa, Mar o Mar, entonces cada día era un nome dunha muller asociada ao mundo do mar, entonces os lunes, pois, material relacionado coa construcción, os martes sobre a realidade mércores, realidade aumentada, os viernes era o día específico do PDI onde poñíamos uns cortometraxes, bueno, cada día estaba dedicada a iso, non? Con uns encargados que eran os nenos de sexto, que levaban todo isto e funcionaba á perfección. Aí, neses espazos, neses obradoiros, para dicirlo de alguma maneira, non? Eses recunchos dos recreos, é onde incluíamos as nosas tabletas, vale? Ali tiñamos, no cole temos ahora mismo 10 ou 11 tabletas. Esas tabletas estaban a disposición de todo o alumnado, entonces os encargados eran os encargados de ese día, se tocaba realidade aumentada, eu a primeira hora preparaba as aplicacións de realidade aumentada que íbamos a ver, se tocaba construcións, víamos as aplicacións de construcións que íbamos a traballar, é dicir, que estaban incluídas e integradas perfectamente nos talleres ou nos recunchos que tiñamos cada día, vale? Entón, é unha forma tamén de incluílas de forma libre na biblioteca creativa, sin necesidade de telas tamén na nosa aula e tutorizadas todo o tempo por nós.
este ano, como vos decía, bueno, non podemos ter o espazo fedello na biblioteca, porque é certo que todavía estamos vendo como podemos meter o alumnado ali para manter as distancias e, bueno, que sexa un espacio seguro. Entón, de momento, levamos unha pequena parte da biblioteca a todas as aulas, non? Entón, levamos unhos estantes nos que reservamos unhos estantes para a biblioteca normal, para a biblioteca de libro, e unhos estantes para a biblioteca creativa. Un será un pouquiño que vamos ver as aplicacións dedicado á programación, pensamento computacional, robótica, e outro caixón pois será máis dedicado á parte máis creativa, artística da biblioteca creativa. E agora sí, vamos a meternos un pouquiño a ver exemplos de aplicacións. Agrupeinas por competencias clave. A verdad que aquí tuve un debate, non sabía moi ben como agrupalas, porque podía poñelas por ámbito de desenvolvemento, por contido, pero, bueno, despois decidí poñelas por competencias. Realmente xa sabedes que as competencias son interdisciplinares, entonces vades a ver que a comunicativo-lingüística se axusta perfectamente moitas veces en aprender a aprender, na competencia digital, entonces, bueno, vades a ver que poderían englobalas en diferentes ámbitos, pero foi unha forma que deciden así, que creo que tamén se pode entender bastante ben. Entón, agora, vamos a empezar coa comunicativo-lingüística, e, como vos dicía, van ser aplicacións que eu creo que nos van enriquecer moito, vale, todos os nosos proxectos de centro, o proxecto de biblioteca, a nosa práctica docente, pero nos vamos a centrar principalmente en esta parte creativa, vale, nas aplicacións que eu creo que poden enriquecer todo isto. Entón, vamos a empezar con unha que me encanta, que a traballamos moitísimo, sobre todo na etapa de infantil e primeiros niveles de primaria, que é unha aplicación que está genial para a parte, sobre todo, de gamificación, vale? Pois cando queremos gamificar algún tipo de contido, esta aplicación, bueno, o das aplicacións non as vamos ir vendo aquí, porque a verdad que era un engorro, se tiña que estar pasando, presentando a aplicación. O que vou facer é que lles vou pasar todas as aplicacións que vamos ver hoxe nun documento, vale, e despois podedes acceder a él. De todas formas, despois, ao final da presentación, tamén vai haber un Mentimeter, onde vades poder preguntarme todas as dúbidas que queirades, vale, e de todas formas por redes sociais, o mesmo, vale. Pero, bueno, que non vos agobiedes se vou ir moi rápido, porque son moitas as que vamos a ver, que vades ter o documento con todas, para que despois podades fedellar con calma con elas, vale. Se tedes algunha dúbida, pois me diredes. Vou acercar por aquí, para que me poda coller a pantalla, vale. Esta sería Chatterpix ou Chatterkit, vale? É unha aplicación que, como vos decía, é ideal para poder gamificar contidos, vale? Podo acceder á galería unha foto, vou acceder á galería, coller unha das que temos aquí que xa ven por defecto, por exemplo, esta que temos aquí, e o funcionamento sinxelo. Bueno, que me refería, esta aplicación, por exemplo, é gratuita. Ten aquí unha pequena marca ou tal, pero é gratuita das que non ten publicidade, que funciona moi ben, que a ilustración é moi chula. Que fai? Voulle crear a este a boca por aquí, non sei se me está despillando, sí, vale, creei unha boca e vou a gravar o contido que quera que fale, é dicir, vou animar esta ilustración que teño aquí, vale, vou a gravar, vou a permitir porque 3, 2, 1, non sei se vedes. Hola, que tal? Estamos nas xornadas de Biblioteca Creativa. Vale, dou a play, vou subir o volumen, creo que está baixo, pero xa vedes o movimento que fai da boca, vale? Que tal? Estamos nas xornadas de Biblioteca Creativa. Vale, é un contido super sinxelo de usar, os nenos encántalles, é moi fácil para que traballen eles, para que traballemos nosotros, para a parte de estimulación de linguaxe tamén é perfecta. Entón, moitas veces, moito o que fan os meus compañeiros é utilizala tamén a hora de gamificar na aula, vale? Porque se queres darlle vida mellor a calquer tipo de ilustración, de debuxo, se pode facer. Algo tamén que resulta moi divertido aos nenos é que poderíamos facer con fotos nosas, vale? Podemos coller fotos do noso entorno máis próximo e darlle vida, vale? Entón é moi guai. De feito, no cole, a nosa mascota da biblioteca, a Bruxa Leoteca, pois sí que a utilizamos moitas veces con isto, facemos a boca e falamos e a verdad que resulta moi ben. Outra aplicación tamén que englobei aquí dentro de comunicativo-lingüística e creo que tamén pode enriquecer moitísimo todos os nosos proxectos de centro, sobre todo cando traballamos no Chroma, un teleprompter, vale? Este que se chama Parrot Teleprompter é super sinxelo de usar, a min o que máis me gusta. Nos no cole tamén temos, non o trouxen porque xa vivo con un montón de cousas, pero é un trípode para a tableta. Os hai super económicos e a verdad que merece moitísimo a pena telos neses espacios, nesas aulas audiovisuais ou de croma, porque realmente poñerías a tableta así e ahora vades a ver que con este teleprompter é comodísimo traballar co croma de fondo e vendo todo o que está pasando.
Vale. Doulle aquí e vades ver como funciona. É un teleprompter, doulle a play, e aí teríamos, podemos axustar os tempos, o tamaño da letra, o color de fondo, o color da letra. Vale, é genial. É un recurso, a verdad, que para toda esta parte de Chroma é perfecto. Eu creo que pode enriquecer moito todo o traballo que facemos nel. Outra aplicación tamén é así comunicativo-lingüística que creo que é necesaria para ter nas nosas tabletas é un teclado, vale, para, sobre todo, a niveles máis de infantil e primeiros niveles de primaria. Os teclados que veñen nas tabletas por defecto suelen ser teclados bastante complexos, con un montón de símbolos, a letra non se ve moi clara, os colores confúndense. Entonces, hai un teclado que se chama Keido Dogo Plus, que é un teclado genial porque, vou abrir aquí notas, para que o vexades, e se dou aquí, xa me sale. Vale, aí o tedes. Vedes, este tipo de letra é unha letra que está especialmente diseñada para o alumnado con dificultades en lectura e escritura e é super claro, omite prácticamente todos os símbolos e signos que os nenos non iban a utilizar, entón creo que é moi interesante que, sobre todo, xa vos digo, nos primeiros niveles de primaria e educación infantil, para que os nenos podan traballar están mayúsculas, é moi visual, entón para traballar, sobre todo xa estos traballos nos que os nenos escriben na tableta, é moi interesante ter este tipo de teclado en preferencia do outro. Vale, seguimos así con alguna aplicación máis de comunicativo-lingüística, unha que me encanta e os nenos de infantil é un exitazo sempre, unha que se chama YoPuppet, vou vos ensinar tamén, porque esta va a necesitar que se enfoque ben a pantalla. Vou coller, por exemplo, esta RA e vedes o que vai pasar. Vamos a darlle a Let's Go. Esperamos que cargue. Vou poñer a man. E o que estou facendo, non sei se o compañero pode coller, aquí eu estaría colléndome a miña, se me poño así, creo que sale, colléndome a miña cara e estou facendo unha marioneta. Vale, ahora quedou aí un poquinho bloqueado, pero vou salir e volver a entrar para que o podades ver ahora que xa me girei e conseguimos o plano. É unha marioneta, vale, en realidade aumentada, entón a verdade que está moi chulo, porque incluso a este fondo de tal, pero podemos poñer o fondo que nos interesa a nos outros, podemos cambiarlle a emoción, podemos cambiar, vale, aí está, vale, aí o temos, é que se salía eu non, vale, entón poderíamos falar, entón está genial para contar contos, bueno, para calquer tipo de actividade que nos poida ocurrir, como vos decía, nos deixa meter unha foto de fondo que nos queiramos, vale. É superinteresante un recurso que aos nenos lles encanta. Bueno, vamos ahora pasar a aplicacións un poquinho relacionadas ca competencia matemática, ciencia e tecnoloxía. Aquí metín tamén un poquinho de aplicacións que tamén podemos ter para xogo libre no noso espacio fedello, vale? Estas que vimos agora sí que serían un poquinho para enriquecer os nosos proxectos ou para todo o traballo que facemos en aula, pero que vamos ver agora, digamos que é unha aplicación que me encanta, que aos nenos lles gusta moitísimo, para ter nos nosos espacios fedellos. Vamos ver moito xe de planetas, entonces, esta pareceme ideal. Chámase Planets, e traballa sobre todo, metina en ciencia, pero realmente o que vai traballar é a atención dos nenos, vale? Esta é unha típica aplicación de pago, que vades a ver que ten un diseño espectacular, que non temos anuncios, as ilustracións, bueno, que sí que se nota a calidade do produto sin... Vale, damos aquí. Aquí xa os nenos xa tenen todo pasado, pero vou ir, por exemplo, a este planeta de aquí, e o que temos que facer é... Bueno, este é un poquinho máis complejo, Temos que ir buscando a cor, que se axusta aquí. Pois, por exemplo, aquí temos area con area, pero se movo para aquí, é que vou ir a un nivel un poquinho máis complexo. Se movo para aquí, se movo para aquí, se movo para aquí. Bueno, xa estou super entrenado, xa vedes que... Vale, realmente o que estamos traballando é a atención. Están geniales, xa vos digo, nos espacios fedellos funciona perfecto, e neses días a mellor nos que nos interesa traballar construcións, puzzles, ciencia, pois complementan moi ben ese día, vale? Vamos ver un nivel un poquinho máis sinxelo para que vexades a súa evolución. Espera, este xa non sería de movernos, de mover as partes de abaixo, e se vou atrás e collo o primeiro nivel, vedes que é moi sinxeliño, que os de infantil poderían traballar con el sin ningún tipo de problema, vale?
son pouquiños niveles, sin mover, sin darlle volta, logo despois incluso poderíamos alternar para arriba e para baixo, bueno, algúns van moi rápido, outros teñen tempo, pero bueno, é unha aplicación que funciona moi ben, como vos digo, nos espacios fedellos. Bueno, vamos ver así a primeira aplicación de mesa que complementa un pouquiño a parte de tablet con, digamos, con a parte manipulativa, non? Este recurso vou nos sacar varias veces, é un recurso que me encanta, chámase Osmo Play, e o que fai é, vou poñer isto por aquí, esta é unha base e isto é un espelliño, non? O que vai facer é, con este espello de aquí, vai nos gravar o que está ocorrendo na nosa mesa, entón nos vamos a interactuar na mesa e todo o que vai estar pasando na mesa vai repercutir na nosa pantalla. Vou axustar aquí isto. Aquí, cando utilizamos esta aplicación que vos vou ensinar ahora, que ten moitas, pero vou vos ensinar especialmente unha, que vai ser un Tangram. Nós temos un día de construcións no noso espacio fedello e o Tangram este é o Tangram estrella. Antes tiñamos o Tangram tradicional, pero desde que chegou o Osmo, a verdad que aos nenos encantoulles. Vou ir aquí, vou no buscar, poño xa Tangram, aquí está, e vades ver como funciona. É super sinxelo, ten niveles para infantil e para primaria. Como vos decía, aquí hai un espelliño que vai nos acoller o que está pasando aí. Vou a poñer que tengo unha muestra. Espera. Empezamos, omitimos o quizá despois. Vale, as fichas son de madeira, o sea, están genial. E ahora si nos carga, o empezamos a ver. Que esperemos que sí. Aí está. Vale. Voulle dar a Junior, para que vexades un poquinho como parte de niveles máis sinxelos e niveles máis complexos. Nos debería, como fondo é blanco, quero pensar que nos lo vai pillar, pero... Temos ben postos, sí. Espera un momento. Bueno, colocar. Ahora sí. Vale, logo teñen aí unha pequena animación. Si sacamos, ahora nos vai salir o seguinte nivel. Vale, un gatiño, o mismo. Coloco por aquí. Por aquí, vedes que ahora xa vai. Que me vai recoñecendo o momento cando vou poñendo as pezas. O sea, está genial. Os nenos, xa vos digo, os nenos encántalles. Vale, vamos ver outro. A ver en que se pode convertir este, o mismo. Poñemos este por aquí. Esta por aquí. E fáltanos esta por aí. Vale. Bueno, e así iríamos enlazando unha con outra, con outra, con outra, con outra. Non me quería parar aquí, pero ensino vos para que vexades que teñen estes paquetes de Osmo, teñen un montón de xogos, vale, teñen algún tamén de Lecto, con un montón de... Este é o de Lecto, chamache Osmo Wars, vale, con un montón de letras tamén, vale. Vamos interactuando aquí coas letras e vamos facendo ejercicios de Lecto, que está genial para traballar a lectoescritura ou alumnado con dificultades de escritura. E tamén o temos de números. A ver, por aquí. Vale, temos os números e con puntiños. E tamén está genial para traballar, de feitos de números, traballa incluso hasta a multiplicación. É un recurso super completo. Logo teñen un montón de aplicacións máis, tamén para facer dibuxos, o sea, podemos poñer aquí un folio e o que estamos dibuixando aquí está lo vendo aquí, é dicir, que ten moitísimas aplicacións a maiores que esta, vale? Logo, como vades ter ao nombre da aplicación, podedes mirar. Daqui vamos a ver outra despois, que é de pensamento computacional, que é verdad que é unha pasada. Vale, vou ir ordenando todo por aquí, porque senón, despois non encontro o resto do material. Vou quitar a chuleta das aplicacións que levamos. Vale, e vamos a seguir con outra tamén, que complementa genial todos estes espacios fedellos, que se chama Busy Shapes, que é un poquinho tamén esa parte da atención, de colores, de formas, que simplemente, bueno, pantalla, como vos digo sempre, non? Pantalla limpia, super cuidado, e simplemente para infantil é unha aplicación que lles encanta, na que teñen que ir introducindo as formas nos buratos, vale? Ao principio teñen que ir atendendo a cor, a forma, están nos niveles moi fáciles de momento, pero aquí xa teñen que discriminar entre un e outro. Este lá por aquí, este por aquí, este por aquí,
este por aquí, e así vamos, con pantallas, pantallas, pantallas infinitas, vale? Outro recurso que, como os digo, funciona genial na biblioteca creativa, neses espacios fedellos, vale? Ben, seguiríamos así. De feito, teñen Bushy Shapes 1, Bushy Shapes 2, Colors e Shapes, formas e colores, vale? Que para traballar as formas geométricas está genial. Se seguimos tamén nesta parte, así máis aplicacións que funcionan moi ben na biblioteca creativa, nese espacio fedello, esta que se chama Miximal, tamén é outra que lles encanta. Esta explora moi ben toda a creatividade dos nenos porque poden crear animais un poquinho fantásticos porque van coller a cabeza, o tronco e as extremidades e van poder crear o animal que se lles ocorra, vale? O ideal do xogo, pois, en un principio, sería formar pois, o canguro, pero o divertido pois, é crear, por exemplo, un camensaurio, vale? Collemos o canguro, collemos esta parte do flamenco e esta parte de dinosaurio. Por exemplo, un colela. Vale. É moi divertido porque a partir de aquí, sí que na clase, pois xorden un montón de tarefas nos que vamos a inventarnos unha historia para él, inventámonos a familia, bueno, despois realmente na nosa práctica docente son aplicacións que nos dan moitísimo xogo sempre. Vale, máis cousiñas por aí que teño para ensinarvos. Volvemos á mesa, vou vos ensinar outra aplicación que tamén está genial, un desarrollador que ten un montón de material complementario da tablet. Esta que vos vou ensinar agora, bueno, a empresa chamase Marbotic, vou vos ensinar máis consillas deles, vale, que trouxen aquí para que vexades. É un recurso que utilizamos moitísimo na nosa escola en atención á diversidade, pero que para as bibliotecas creativas ven genial. Esta que vos vou ensinar chamase, a ver que lo encontro por aquí, aquí está, Smart Shapes, e vamos a ir sacando. Son formas geométricas e cores. Vale, por aquí estemos. Que vai a facer isto? Vamos allá, pero non me quería dar de alta, saltamos. Que vai facer isto? Temos o material manipulable, que sempre está genial, e o que vai facer é que vai interactuar con a nosa pantalla. Vale, aquí ten unha especie de banda magnética que fai que recoñeza a forma na nosa pantalla. Vou ir, por exemplo, a esta noria que temos aquí. Aquí é un xogo colaborativo na que xogan dous nenos. Entonces, un deles vai ter que coller un color e outra forma. Estáme pedindo que colla o color vermello, collo o color vermello coa estrela. Vale, e aí temos o primeiro que se soba a noria. Bueno, esta era a parte de explicación do xogo e ahora vamos, vale, amarillo, pois, como facemos este amarillo? Fixémelo con a forma dun corazón e fixémelo con color amarelo. Genial. Vale, forma de corazón, color verde, aí. Vale, color azul, triángulo. Vale, ten máis xogos. Ten, por exemplo, este memory, que tamén é moi guai. Vamos coller estes dous. Vamos a facer a primeira proba. Entonces, nos pide que ponemos un cuadrado. Vale, vou poñer azul. Vale. Ahora xogaría o compañeiro. E vai poñer o azul, que puxen eu, e o amarelo. Ahora volvo eu. E poño o azul, poño o amarelo, e o complico con unha estrela. Toca o seguinte, e así iríamos enlazando, vale? Un memory complexo, longo, pero que xa vos digo que funciona genial para traballar a atención, formas, colores, que está super completo. Como vos decía, de Marbotic, teñen materiales tamén moi chulos, que esta caixa, por exemplo, que teño aquí, que os ensino ahora, que é o mismo que acabamos de ver, este material de madeira, pero son letras e números, vale? Entón podemos traballar un montón de parte de lectoescritura e de matemáticas con isto, vale? Non me paro con as aplicacións, son un montón delas, pero é un recurso que é unha auténtica pasada. Estas son en minúsculas, as teñen en mayúsculas para infantil e aparte dos números, vale? Como vedes aquí, e son geniales para traballar as sumas, para traballar toda a ruta visual e ortográfica de lecto, é dicir, que é super completa. É unha pasada. Vale, seguimos. Volvo a coller a chuleta, vou ir guardando isto. E vamos a meternos tamén un pouquiño na realidade aumentada. Trouxe moitas cousas de realidade aumentada. A realidade aumentada, a verdad que
é un mundo que me fascina, que os nenos lles fascina, non nos vamos poder aparar moito, sí que é certo que na biblioteca creativa dá moitísimo xogo porque podemos crear todo o que se nos ocurra, de feito vamos a ver como, porque vamos a ver moita realidade aumentada prediseñada, xa de aplicacións, pero vou vos ensinar que hai polo menos dúas ferramentas, que son as que máis utilizo no cole, para crear nos o contido de realidade aumentada, e aí penso que está xa toda a riqueza que podemos darlle a un proxecto na nosa escola, vale? Vamos a empezar con algo que moito seguramente xa coñecedes, que son as fichas de realidade aumentada. Esta que vos vou ensinar primeiro, chámase Chromebille Science, vou abrir por aquí, Chromebille, aquí a temos, vale. Primeiro teríamos que entrar na página de Chromebille, vou deixar voz a isto, pois está altísima, vale. Teríamos que entrar na página de Chromebille, na súa web, e ali vamos ter unha serie de fichas que vamos poder imprimir. Bueno, isto é moi básico, pero tamén vos digo que é tan básico que é o produto estrella da nosa biblioteca creativa. Esta aplicación en concreto no, pero a mesma que vamos ver despois, que é Quiver, funciona genial. O sea, ven a conmemoración de Samaín. Temos fichas de Samaín. Poñemos ali, e a verdad que non sei por qué, pero os nenos ao mellor están un poquinho que lles encanta colorear, e na clase a verdad que agora, a mellor ese momento de colorear é algo que xa non se fai tanto como se facía antes, pois no momento que poden vir abaixo e colorear as cabazas, para que despois cobren vida, poñense a colorea, e despois que vexan que esas cabazas van cobrar vida da súa ficha como as colorearon eles, a verdad que é unha auténtica pasada. E a parte, digamos, máis básica e inicial da realidade aumentada, pero funciona que alucinades. Bueno, vades ver que é moi sinxelo, xa o coloreei. Esta de ciencias, hai un pack de ciencias que ten as plantas, o universo, o corpo humano, bueno, un montón de contido de ciencias que traballamos no noso currículum, vale, que de feito axustase a un porrón de estándares que temos no noso currículum. A aplicación é super sinxela de usar, voulle dar a xogar, escollo o paquete que quero, neste caso é o paquete de cosas de clase, como vos digo, me registro gratuitamente na web e descargo o pack en PDF. Seguinte, e xa me abre a cámara. Que vou facer? Simplemente escanear, ora giro para que podades ver, se non poño así e a mellor o conseguimos. No, así non. Un momento, aí o temos, vale. Non me está collendo color, non sei por qué, pero estades vendo que nesta altura para que me colla a cámara é complicado, porque ten que estar escaneando a ficha, pero ahora o vedes, vale. Aí o temos, neste caso sería a pel, podemos traballar tamén toda a parte dos músculos, vedes se me acerco, que é unha pasada de definición, espera que me vou a pillar. A ver, aí, joa, un momento, aí o temos, e tamén podemos traballar toda a parte do esqueleto. Bueno, está un poquinho complicado, aí, vale, aí o temos, vale. A ficha aparte ten tamén para cubrir todas as partes dos osos, bueno, que está super completa. E os nenos encántalles. O mismo que con esta, pois trouxen outro exemplo que sería as plantas, vale. Tamén a coloreei e vamos ver como se vería. Aí. Saleume, aí o temos, vale. E aquí simplemente vamos a traballar un poquinho. Se lle damos un poquinho de sol, xa crece un poquinho. Se damos un poquinho de amor, se damos un poquinho de vento, se apodamos un poquinho, vale. Leite non lle interesa demasiado e que a chamemos tampouco. Pero aí vedes, vale, a planta. Estáse vendo en blanco e negro, non sei por que debe ser a forma de collelo, debería verse dos colores que acabamos de colorear, vale. Que iso é o guai. Vale, aquí tamén vemos como están as raíces todas. Bueno, que é a verdade que é un recurso que é unha pasada. Como vos decía, ten un montón de fichas para descargar. Chromebille Science sí que é moi limitado porque sí que traballa ciencias, pero temos despois Quiver, que vos vou ensinar, que poderíamos abrangar moitísimo máis. Vale, vamos a seguir vendo entonces aplicacións, volvo a chuleta e vamos a Quiver, efectivamente, vale, que xa tiña por aquí enlazada. De Quiver tamén trouxen dúas tamén dúas un poquinho relacionadas con contido, pero Quiver, como vos decía, ten un montón de packs diferentes. De feito, en Quiver, vou vos levar a web para que vexades, vale? Vamos aquí un momento a Safari.
Estou pensando que, claro, non temos rede. Bueno, entraríamos en Quiver Visión e aí nos levaría aos packs de colores. Seleccionaríamos o pack que nos interesa e xa estaría, vale, descargar, descargo en PDF e listo. Pintei dúas fichas tamén, trouxen unha ficha que sería o volcán e trouxen outra que é a célula. Tamén para que vexades que esta xa se mete a mellor en contido un poquinho máis alto que a de Chromeville Science. Vamos entonces a facer o volcán, que esta verdad que é unha pasada. Vou aquí, volvo a buscar a aplicación de Quiver. Vale. E vamos a verlo así nun momento. O mismo proceso, vale? Vou escanear a ficha e vai cobrar vida. Bueno, están abrindo. Quiver ten algúns packs de pago, pero vades a ver que a maioría son gratuitos, vale? De feito, algúns alternan, algúnas veces está de pago, outras veces está gratuito, pero generalmente os que máis nos interesan para o cole son todos gratuitos. Bueno, vou ir aquí a esta bolboreta que teño aquí, fago o mismo que facía que con Villers Science, collo a ficha, aí me está pillando, aí está, vale, e aí teño o volcán. Non o teño coloreado, por eso non se ve, só está coloreado por dentro, entonces se empezo a dar a provocar a erupción, debería empezar a salir, senón voulle dar aquí, non, é que non, pero un momento, non sei por que se me quedou aí, porque estou na parte de, vou outra vez, un momento, aí, vale, aí temos, vale, ahora sí que vai. Aí vemos, vale, está todo blanco porque non o colorei, pero sí que temos o núcleo de core. Entón, vou empezar a dar, vou provocar unha erupción. Vale, así me aparto un poquinho, vedes aínda que colle distancia. Vale, podo darlle como sería con core. É un recurso, verdad, que é genial. Podo acercarme, velo con proximidade, velo desde arriba. E logo despois tamén tería preguntas dentro da propia aplicación para explorar, non? Cales son as partes do volcán, para seleccionar cal nos interesa, cal non. A verdade que é un recurso que está super guai. E vou vos ensinar xa que teño aquí que colorei a célula, vale? O mismo escaneo, super sinxelo, poño por arriba, cando se me poñan azul que xa ten pillada. Aí está, vale. E aí temos a célula, vale? Está genial, aí a vemos de cerca, podo acercarme. Se lle pincho, temos todas as partes, pared celular, podo... Onde está a pared celular? Pois, bueno, claro, ahora mismo de biología, pois non sei. Aquí o mellor. Pois daríalle, vale. Pero vedes que é unha pasada, que se ve coa cor que fixen eu. A definición é genial. E xa vos digo, hai un montón delas, vale? Seguindo prácticamente as defeitos e instruccións que veñen na ficha, xa nos dice que entremos en Quiver e descargalas e listo. E destas, pois hai nas de Samaín, de Nadal, que funcionan moi ben, como vos digo, na biblioteca creativa. De feito, co de colorear sempre teño unha anécdota, sempre que lles poño este tipo de fichas, os nenos pírranse por pintar, e despois cando lles digo, vamos verlo en realidade aumentada, non lles interesa xa nada ao final, porque despois o que lles interesaba era coloreala, pero bueno, despois cando ven alucinan, vale. Mais de realidade aumentada por aquí, vou vos ensinar outro material tamén de complementario, este é Shifu. Shifu tamén ten moitísimo material para traballar lecto, para traballar mates, pero trouxen de realidade aumentada relacionado un poquinho con ciencias e que podan enriquecer, pois, como vos decía, non? Os nosos proxectos de centro. Estas son, trouxen unhas poquiñas, a verdad que este paquete do espacio ten infinidade de tarxetas de realidade aumentada, gústame porque non traballa solamente o planeta ou o sistema solar, traballa un montón de asteroides, traballa un montón de meteoritos, GPS, constelacións, vale, trouxen, por exemplo, o GPS, un cometa, a Osa Maior, o sistema solar, un astronauta, o sistema de rotación, un eclipse solar. Entón vou coller, por exemplo, o eclipse solar, vale? Eclipse solar, tarjeta, super dura, genial para traballar cos nenos. Vou abrir a aplicación. Aquí a teño, Shifu, e o mismo, super sinxela de usar, solamente vou escanear a tarxeta, e xa a partir de aí vai cobrar vida. Play Space, vale, escaneo, e aí temos
o Sol, coa Terra e a Lúa, vale? E a partir de aí vamos a provocar o eclipse, non sei se a cámara o está pillando, pero vemos o que ocurre na Terra cando se nos pon a Lúa polo medio, vale? Aí. Vale, podería acercarme, neste caso, está guai porque unha vez que o pilla, o podo levar a donde o queira, vale? Outra, para que vexades, pois, por exemplo, esta parte de un cometa, tamén moi sinxelo, poño a tarjeta, e debería aparecerme por aí, porque xa me dixo que sí, vale, pero non se está vendo. Non sei por que non se está vendo, vou coller a osa maior. Aquí sí, aí a temos, vale. O mismo, podo levarla ao ceo, podo interactuar con ela. Desta, vou vos ensinar, bueno, ahora xa estaba cargando a osa, vale. Do espacio hai outra que logo vos ensino, que é gratuita, esta sí que é de pago, que a min gusta tamén moito, non é ten a definición que ten esta, evidentemente, porque está de pago, pero está genial para moitos proxectos de centro. Por exemplo, nós ahora estamos empezando a traballar o universo e un dos produtos que vamos a facer pois vai ser con esas tarxetas que ahora vos ensino. Vale. Mais, vou vos ensinar Storage, que é unha pasada. Nos na Biblioteca Creativa no pasado montamos unha especie de supermercado de realidade aumentada que aos nenos encantoulles. A explicación chamase Storage, esta de aquí, e vou coller o material. Un momento, que o teño por aquí. Este material sí que o temos que preparar nós. Eu, de feito, prepareino tamén cando traballei cos nenos toda esta parte na clase da alimentación e dos cartos, vale? En mates e ciencias, foron eles tamén os imprimín o material, imprímese na web de Storage, e é que pois son un montón de alimentos con un código QR, vale? Vedes aquí, os teño plastificados, aquí tengo un brécol, unha mazá, vale, tamén temos peixe, tengo unha barra de pan, vale, trouxen así un pouquiño un exemplo de todo. E a aplicación en sí ten dúas partes. Ten unha parte que me interesa menos, que digamos que o supermercado, no que vamos co carrito, facemos a compra, pois vou coller unha tarta, vou pagar xa, vale, meto a tarta aquí e con cartos físicos pagaremos, que xa é o meu ticket e pago, vale. Ben, collo os cartos, isto costa 10, pago 10 e xa está, vale. Unha aplicación normal para aprender cos cartos, pero ten esta parte que me encanta, que é a caixa registradora do supermercado e o escáner que teñen no supermercado. Entón, poñemos a tableta aquí así, bueno, vou a poñer así para que vexades, pero os nenos están interactuando con ela. Entón, que comprache? Pois comprei brécol, vai pasando na caixa e automáticamente vai me saindo no ticket o que comprei. Espera, que coa cámara, ai. Vale, vedes, 4, 5, bueno, a pan xa o pesei, a mazá, 2, vale, pois imagínate, comprei isto, vale, 11. Os nenos pagaríamos cos cartos que temos na vila ou cos cartos do cole, e un recurso que lles encanta. A verdad que o supermercado podese montar moi chulo porque son un montón de alimentos, tes unha parede con un mural con todos os alimentos, entón para facer este xogo de compras e despois coa tablet pagar, a verdad que é super interesante. Vamos a seguir, tamén con algunha máis por aí que teño destas así de realidade aumentada para traballar ciencia. E esta sí que é un poquinho relacionada con mates, pero aos nenos gustalle tanto que a verdad que quería ensinárvolas. Chámase Math Ninja e traballa diferentes niveles de matemáticas. Espera, que é Math Ninja, pero Math Ninja AR, non Math Ninja normal. Aquí está. Traballa suma, resta, multiplicación e división, vale? E é a verdad que é unha forma super guai de traballalo. A ver, que os ensino por aquí, vou dar a Start para comezar, vou crear unha aldea ninja e nesa aldea ninja vamos ter que resolver diferentes operacións matemáticas. Vou coller un modo fácil, de sumas e restas, e vou coller a aldea, vale, temos diferentes niveles de aldea, de complexos, vou coller unha aldea sinxela. Que vou facer? Vou crear, creo que nos podemos quedar así a cámara, vou crear a aldea aquí, xa me sale aquí, vale, vou a poñer grande porque así o podedes ver, máis ou menos neste tamaño, pareceme que está guai aquí colocada, así, vale.
xa teño. E automáticamente vai me poñer retos matemáticos que teño que resolver. Pois 6 máis non sei dá 9. E se vos fijades, teño un montón de veciños da aldea con números. Pois tería que buscar que veciño ten o número que resolve esta operación. Vale. E a verdad que buscaríamos por aí, a ver se encontro por aquí. Aí temos, vale, 3. Outra máis. Pois 16 menos tal, dá 2. E así iríamos buscando. Este é un modelo sinxelo, teríamos tamén multiplicación e división, e a verdade que é unha aplicación que lles encanta. Estou non vendo desde lonxe, pero podería acercarme e interactuar perfectamente pola aldea. Vale, a verdade que é unha pasada de aplicación. Vale, máis cousiñas. Non sei como vamos de tempo. Vale, vamos aló. Como estábamos vendo a realidade aumentada e estábamos vendo a parte do espacio, vamos a seguir con ela, como vos decía, con esas fichas gratuitas, que aquí as teño, do espacio. Tamén as teñen gratuitas para imprimir na súa web. Eu as teño impresas en Core e plastifiqueinas. Vale, son estas aquí, estas son os planetas. Nesta web, que vades a ver, tamén teñen letras, teñen formas, teñen números, teñen operacións matemáticas, é dicir, que é unha aplicación que ten un montón de recursos. E chámase, a ver, aquí a temos, boa aplicación de realidade aumentada. Aquí está, flashcards. Esta é gratuita, vale, isto é que para que vexades tamén un poquinho as dúas partes, do material comercializado e material gratuito. Vou dar a free e vou coller, bueno, non collín a parte de Space, aquí está, ahora sí. E vou escanear a miña tarxeta de Moon, de Luna. A escaneo nun momento e aí a temos, vale? Aí está, voulle poñer ao lado o Sol. Vedes que sí que acerto con un poquinho máis básica, pero a verdad que gustame moito esta aplicación, basicamente porque, por exemplo, o proxecto que vamos a facer agora na clase, pois vamos a crear un panel do espacio, colocaremos as tarxetas como se fora o sistema solar e despois coa tablet pois teremos un planetario na nosa clase, vale? A verdad que un recurso moi chulo para iso. Ten todos os planetas. Vale, para que se venda un poquinho, super fácil de usar. Outro tipo de aplicación e outro tipo de tarxeta tamén que ten esta de AR flashcards, pois sería, por exemplo, os animales do alfabeto. Vou escanealos. Esta está en inglés, vale. Si que xa contactei fai tempo con eles, a ver se estaban preparando unha versión en español, parece ser que sí, e sería guai, pero porque a verdade que é un recurso que me encanta para iniciar os nenos na lecto. Vedes, ADDDoc, volvo a pillar, interactúa tamén, bueno, está dando feedback auditivo, vale? E a verdade que é unha pasada, porque a min gustame moito porque poderían formar o seu nome, formar diferentes palabras, en realidade aumentada, porque sincroniza as dúas, a ver se me pilla. Bueno, saleume aí aparte o perreo gato, xuntos ao lado. Vale. Como vos decía, na web, como vades ter despois a lista de aplicacións, na web tedes para descargar todos estes packs, imprimilos, plastificalos, e a verdade que é un recurso que funciona genial, Va, seguimos. Vamos a pasar un poquinho agora a aplicacións de aprender a aprender. Esta aplicación é moi sinxela, simplemente un temporalizador que tanto na clase como na Biblia, cando programamos unha actividade e poñemos un tempo estimado, moitas veces aos nenos costelles moito non regular, que temos 5 minutos para facela. 5 minutos, que son 5 minutos. Pois se temos este temporalizador de mouse timer, se lle poño aquí os 5 minutos e visualizamos a un rato que vai empezar a comer mazás e cando chega ao queixo pasaron os 5 minutos, pois o vemos moi claro, moi rápido, moi conciso e aparte os nenos encantalles. Vale, moi sinxela, solamente isto. Temos aí o rato comendo así, pasarían os 5 minutos, chegaría ao queixo, está cheo e acabouse o tempo. Vale. Tamén creo que é unha aplicación que pode así un poquinho enriquecer toda esta práctica docente que temos na nosa escola. Mais así un poquinho para aprender a aprender, así para traballar tamén en procesos cognitivos. Hai un personaxe que lles encanta aos nenos, que se chama Fiete, que é un mariñeiro, ten moitísimas aplicacións,
pero quería vos ensinar un par delas que funcionan moi ben na Biblio, que lles encanta, que cando temos un espacio fedello os nenos xogan moitísimo, non se pechouseme, pero a ver se me abre. Aí está. Vale, con unha ilustración chulísima, unhos sonidos geniales, a verdad que é unha pasada, un disfrute total da aplicación. E o escondite. Temos este mariñeiro que se chama Fite e escóndese, e temos que encontralo, vale? A verdad que é super sinxelo de usar, buscamos onde está escondido, vou interactuando coa aplicación, aquí está, nos dará por aquí, aquí estaba, temos tamén a opción de pista, pode vir o can, ladrar, aquí lle vin a man, está aquí. Vale, é unha aplicación que a verdad que funciona moi ben na Biblio, que lle encanta aos nenos e que traballa a atención, moi guai. Dentro de Fieta hai outra que me gusta moitísimo, que tamén traballa a atención e que sempre a temos tamén no noso espacio fedello para os días de puzzles e tal, que se chama Fiete Choice, e que temos que adiviñar nesta serie que vai salir que é o que sobra. A ovella, o gato, ovella, faro. Vale, sí que necesitamos un poquinho de concentración porque a cousa vai ser complicando. Claro. Aos nenos encantalles, a verdad que moitas veces incluso teño que cortala porque montase o jaleo que vos podedes imaginar. Todos, aí, este sobra aquel, sobra outro. Pero a verdad que é unha pasada. Bueno, sería así, teríamos esta parte un poquinho máis competitiva e logo teríamos unha parte xa, digamos que o xogo normal, en que iríanos fijando con diferentes niveles de complexidade de cal é o elemento diferente, vale? Este é moi sinxelo, pero despois nos vamos a dar conta que, por exemplo, vai non se lo imaginadevos o compás e a mellor o norte está do revés, iso que está diferente, un é máis ancho, outro máis pequeno, bueno, vais aí con diferentes niveles de complexidade. Vale, máis aplicacións así que vos quería ensinar, vamos a pasar de aprender a aprender, vamos a ir a sentido de iniciativa, espírito emprendedor. Aquí metín unha, que así, a verdad que hai unha tamén que para biblioteca creativa, tamén utilizamos moitísimo no espacio fedello, que se chama ARG, así como se fora un pirata. E o que vamos a facer é, aí está, vamos a esconder un tesouro e logo vamos ter que encontralo. Vale, vamos a escanear primeiro, vou escanear a zona para que reconozca, vale, xa está. E agora vou esconder o tesouro aquí, por exemplo. Pilla a cámara? Sí, vale, aí. Entonces, que o enterre aí. Vale, aí nos interesa, perfecto. Damos a tableta a un compañeiro, carga. Vamos a separarnos un pouco, porque veño agora, volvo por aquí, porque estaba moi cerca, ves, me dice aléjate máis del tesoro. Vale, buscar. E agora xa, se vedes por aquí, temos a orientación, me dice onde estou. Este é moi básico, ten outra aplicación un poquinho máis complexa, pero bueno, sí que é certo que para a Biblio, que son espacios pequenos e tal, funciona moi ben, vale? Pois vamos buscando un poquinho ver onde podería estar, se vos vedes, vaise movendo. Estoume aproximando, creo que máis ou menos por aquí, no, por aquí, non sei ahora por que, o puxéramos tan lonxe, sí. Bueno, pois ao final, como esta erva igual, vaime deixar quedar mal. Pois non a dou ubicado, pero bueno, vou non volver a facer aquí diante para que vexade simplemente como encontraría, vale, porque sí que é verdade que é bastante divertido. Volve a entraralo. A parte de aquí. É que claro, non sei onde estaba collendo a cámara, debe estar collendo máis palo. Sí. Vale, vou malexar. Volvo a malexar. Ahora xa me deixa buscar. E agora... Estás aquí. Ahora sí. Pois ahora, en principio estou. Era aquí. Penso que é mellor pola erva, como este solo que temos que é moi igual, porque realmente foi aquí.
Sí, no, estalle costando chegar a ese momento. Bueno, furaría outra vez a terra e encontraríamos o tesouro, vale? E a verdad que xa vos digo, funciona moi ben. Vale, seguimos máis, vamos a pasar, vou ir adiantando, teño moitas máis para ver, pero vamos ir a socialicidade, porque quero ensinarvos tamén algunha de por aí. Teño tamén unha tamén para creativo, ano pasado que estábamos un poquinho co tema do mar, nos seguimos, unha aplicación na que crea, esta sobre todo funcionou moi ben durante o confinamento, porque foi unha aplicación que recomendamos desde Biblioteca Creativa, na que os nenos creaban, podían xogar coa aplicación, creaban daqui algún personaxe con sustancias de refugallo e despois o convertían en realidad. Chámase Trastoys. Aquí está. Entón, os nenos aquí van seleccionar, pois queremos traballar con esta botella de plástico. Vale, podemos darlle un poquinho de color, si queremos. E a partir de aí vamos a engadirlle uns ollos. Temos un montón de cousiñas que nos valerían para facerlle os ollos. Pois vou coller un botón e esta chapa. Xa teño os ollos. Ora vou coller, que podría poñer de nariz. Vou poñer de nariz isto aquí. E de boca, pois vou poñer esta pulseira, que debería deixarme girala, aí está. Vale, aí a temos. E agora vou poñer uns brazos, que poden ser estos molles de aquí, e o pelo. Vale. O ano pasado, esta aplicación aos nenos encanta, e sobre todo infantil, porque poden crear infinidade de personaxes, e o ano pasado tamén mandábamos a aplicación e a partir do que creaban aquí, despois o convertiran en realidade. E a verdade que saliron cousas super chulas, vale? Unha aplicación, a verdade, moi creativa, sostible, que está moi interesante. Outra aplicación tamén que utilizamos moitísimo, tamén dentro desta competencia socialicidade, é unha aplicación de mulleres extraordinarias. Hai dúas, vale, deste desarrollador, unha que se chama Women, son as dúas moi parecidas, o que pasa que traballan diferente tipo de ámbitos de mulleres importantes. Vale, aquí é un conto realmente interactivo, tamén para que vexades un poquinho que existe un montón de aplicacións que son contos interactivos nos que os nenos interactúan coa historia, que se poden involucrar e a verdade que son chulísimas. Volvo a remarcar estas aplicacións de pago con unha ilustración realmente traballada, un sonido tamén do mismo, bueno, que sí que están postas en valor. Vou coller Marie Curie e aí vedes que lle dou aquí. Bueno, podemos empezar, vamos darle, vai empezar a contarme unha historia. Se subo un poquinho. Vale, a narración escoítase moi ben, enténdese moi ben, está en castellano de España, que moitas veces non pasa nada porque sexan latinas, pero sí que cando estamos traballando mellor con nenos en proceso de lectoescritor, sí que hai fonemas que nos poden levar un poquinho a confusión, entón enténdese a percepción e vamos interactuando durante a historia de Marie Curie, vale? Vai nos contando a historia e despois vai nos ir mandando a resolver así unha serie de retos, ves? Marie Curie, a pesar de ser moi buena estudiante, non le dejaban ir á universidade porque era mujer, así que se rindió, se vistió de hombre, se apuntou á universidade secreta, pois escolleríamos a opción e seguiríamos interactuando ca historia, vale? A verdade que é unha aplicación que aos nenos lles encanta. Eu sempre, a parte que chega así o 8 de marzo e tal, sempre é interesante recurrir a ela, tela mellor esa semana na Biblioteca Creativa para que os nenos podan traballar con ela, os titores, vale, é unha aplicación que complementa moi ben eso. Dentro de esta competencia e tamén así nesta parte un poquinho de máis de aplicación de formato libro interactivo, temos esta, que é Animal Rescue, un libro de Patrick, que o libro seguramente o teredes nas vosas biblios, pois que tamén ora moitos autores empezan a sacar a versión do seu libro en aplicación, vale? Aí vedes, pois, o mítico libro de O animal que está e ora aí en libertad, vale? O oso mismo, está como en perigo, digamos, ahora aquí o teríamos en libertad, vale, iríamos interactuando con ela. Como sempre digo, vale, ilustración, non temos anuncios, a música, o sea, unha posta en valor realmente da aplicación. Vale, quédanos pouquiño tempo, entonces vou saltarme as que temos por aquí, como as temos anotadas,
despois as vedes e podedes preguntarme o que queirades. Quero ensinarvos sobre todo a parte de realidade aumentada. Sobre todo, como os decía, que podíamos crear. Esta aplicación que se chama RMaker é genial, é unha aplicación super completa, moi sinxela, pero funciona moi ben para crear os nosos propios todo o que queiramos de realidade aumentada, sobre todo cos cursos máis baixos. Doi aquí a estar, non me vou parar, vale? Isto despois, se tedes algunha dúbida, realmente argallar, pero podedesme preguntar e vos explico sin ningún problema. Selecciono onde quero que surda a realidade aumentada, voulle dar que aquí, xa me salía, así que guai, vale. Voulle dar a New. Que vou facer? Non vou crear nada agora porque perdemos moito tempo, pero escollería o tipo de formato que quero realidade aumentada, pois imaginadvos, como estábamos co volcán, quero crear un volcán, pois collo aquí, collería unha foto, de feito, xa o teño feito, vou ir aquí, vale, poñería o volcán coa foto que teño, podo levar para aquí, aí o teña, bueno, aí está, o podo ampliar, e logo quero que dentro do volcán, place, aí está posto, teñamos o núcleo co lume, pois, é toda a lava. Fixen unha bola co lume, a ver se me deixa seleccionalo, porque está aí un poquinho complicado. Bueno, a ver se me deixa, que ahora, como temos pouco tempo, quería ir rápido. Bueno, podería meter ahora esta lume dentro do propio volcán e poderíamos introducirnos, se vos fijades, dentro del e poderíamos ver a bola de lava, bichedes que estaba dentro do Que máis podemos facer? Podemos crear un cubo cunha cova de Altamira dentro que esteñan os debuxos, bueno, podemos crear infinidade de material, a verdade que é un recurso que para enriquecer os nosos proxectos é genial. Outra aplicación xa un poquinho máis compleja, pero que ten un banco de recursos de realidade aumentada inmenso e que nos vai enriquecer moitísimo, é esta Jigwork, que é genial. Tamén vou asino así por riba, pero para que vexades un poquinho a idea. Vale. Vou a poñer a contrasinal. Joder, salió aí. Vale, aí está. Sin internet non o podemos ver. Bueno, apuntado o nombre, é unha aplicación genial, funciona super sinxela, como se fora unha diapositiva de PowerPoint, na que vamos ir incluindo un montón de elementos de realidade aumentada e despois é simplemente publicar e listo, vale? É moi sinxela de usar. Calquera dúbida que teñades, a verdade que, claro, sin conexión pensaba que iba a ir. Vale. Máis aplicacións así. Logo teños aí un montón delas artísticas, vou vos ensinar simplemente rapidamente algunha, por exemplo, esta Draw Animal, unha aplicación tamén super chula, que en creativa funcionanos moi ben, é para crear diferentes animais combinando a tableta con un folio, non? Imaginadevos, collo a letra O. O para oso. Entonces, o que faríamos era, con un folio, crearlle as orellas, as pernas, vale? Poderíamos, de feito, se vedes aquí, veríamos un poquinho o que pasaría co folio. Teño o folio, iba a facer o exemplo, pero vais-nos o tempo. Mais así artísticas para facer cos nenos. Bueno, temos tamén algunha para crear vídeos, esta que é Movie Studio, que é para crear historias. Por aí, vale. Super sinxela de usar, os pequenos poden usar sin ningún problema, primeiro escolles os personajes, quero que participe esta vaca, podo poñer tamén os fondos que queira, este fondo e esta música. Entón, a partir de aí, vamos a interactuar coa pantalla, vou a darlle a gravar e vou contar unha historia. Estamos nas xornadas de biblioteca creativa, estou dando un paseo polo campo e... Vale, é algo que tamén pode enriquecer as máis complexas tamén, que podemos poñer o noso fondo, os nosos propios personaxes, pero é unha aplicación que nos funciona genial. Logo temos tamén outra que tamén lles gusta moitísimo aos nenos para ter nos espacios fedellos, que é esta Folioscopes, que é para crear movimientos, é dicir, temos como un blog, entonces vamos creando debuxos, por exemplo, vou poñer unha cara feliz, voulle crear un seguinte, que é a mesma cara triste, vou crear un máis, vedes que me marco anterior, unha cara, vale, aí estamos, ben. E agora, voulle dar,
Aí está, a play. Poderíamos facer un montón de animacións a partir de aquí. Vale, teña un montón de aplicacións máis, pero como vades ter a lista, bueno, si vou vos ensinar, ou non, vámoslo deixar así. E calquer cousa que teñades, me decides, me comentades, vou vos deixar as miñas redes e o vemos, vale? E vamos ensinar o Merge Cube, especialmente, pero bueno, tamén como vimos moito de realidade aumentada, este cubo único que fai é escanear, por aquí, é escanear e crear cosiñas de realidade aumentada. Mirad un momento, fogo rápido, ensino vos o prediseñado, pero para min o potencial deste cubo é que nós podemos crear a nosa propia realidade aumentada no cubo, é dicir, ten aplicacións xa prediseñadas para descargarnos, pero nós aquí podemos crear o que nos queiramos, vale? É un recurso super interesante tamén para enriquecer os nosos proxectos. Vale, este, por exemplo, do espacio, xa que estamos metidos no espacio. Vale, o vedes, unha definición que alucinades, estamos no Sol, pero voulle dar, por exemplo, a ver, aí estamos en Júpiter, satélites, bueno, a verdad que é unha pasada. E o potencial que ten este Merge Cube é que realmente podemos crearnos todo o conteúdo, vale? Este cubo, aparte é ideal se temos gafas de realidade virtual, porque coas gafas os nenos, a verdad que poden manexarse con el e unha pasada. Aquí poderíamos incluso poñelo aquí, podemos con imaxes que xa están cargadas, imaginad, estamos facendo un proxecto de Egipto, poderíamos facer co cubo as pirámides tamaño real e poderíamos facer neste plató todas as pirámides, poderíamos interactuar con elas, é dicir, que é un recurso que é unha auténtica pasada, vale? É de goma espuma, é dicir, é totalmente seguro para utilizar cos nenos e non ten ningún problema. E, bueno, vamos entón ir acabando. Neste código QR é un Mentimeter, vale? Se o escaneades, non sei se a cámara pode coller para que sea... perfecto. O escaneades co voso dispositivo, coa tablet ou con teléfono móvil, vai vos levar a unha aplicación que utilizo moitísimo na clase, aproveitade para argallar con ela, por iso o puxen, e vai vos abrir como un diálogo para que me mandedes todas as vosas dúbidas, comentarios e todo o que queirades, vale? E aí estaremos en contacto e procurarei contestarvos a todos. E iso é todo. Darvos as gracias de novo a asesoría pola invitación. Fomos moi xustos de tempo, a verdade que tiña moitas cosas que contarvos, pero, bueno, vades ter a lista, vades ter todo o material, me comentades, sen ningún tipo de problema. E iso, gracias a asesoría pola invitación, gracias a todos os compañeros e compañeiros cos que tuven a sorte de traballar, compartir, aprender, equivocarme, e gracias a todos os que estuvechedes vendo isto e aguantachedes hasta ahora, que a verdade sodes o verdadeiro motor do cambio educativo. Bueno, será por recursos, Hubo un momento que xa parecías un mago. Sí, parece que non... Chuchu, de feito, como lle dé volta a caixa, alucinan. A mí costoume estar no backstage e non salir a xogar contigo. Era o que iba a dicir, é unha pena que o obradoiro que tiñamos preparado, que falaba con Cristina, que iba a ser moito máis interactivo, de poder ensinar, ver... Claro, é moi difícil plasmalo na... Me encantounos, polo menos a min... Ver unha idea simplemente de que podemos enriquecer moitos os proxectos. O cedelleiro do Canosa Rus ten que ser alucinante. Bueno, os nenos están encantados, sí, pero bueno. Ainda nos queda moito para aprender e moito por mellorar. Bueno, pois outro dos centros LIA 2 que ten unha biblioteca creativa estupenda da que podemos coller un montón de ideas. Moitas gracias, Diego. A vos.